O espazo gastronómico do primeiro andar do mercado de Pontevedra viu freada a súa actividade pola crise do coronavirus. Coa vista posta na súa reapertura e na volta á normalidade, o Concello pontevedrés traballa na posta en marcha dunha serie de actividades dinamizadoras. No momento en que a actividade se poda retomar no mercado con normalidade na planta superior do mercado, se van a poñer en marcha todo este programa de actividades, leva actividades dirixidas aos nenos e as nenas, actividades de promoción de consumo dos produtos propios do mercado. Hai moita relación nesta programación entre o produto que se vende na planta baixa do mercado e como ese produto despois se prepara na planta superior. A campaña será financiada con fondos europeos, supera un investimento de 315.000 euros durante os vindeiros 2 anos. Vai estar dividida en dúas fases, unha primeira para confeccionar un programa de actividades e unha segunda de promoción. Ten dúas partes este contrato, unha parte é de 204.000 euros, que é a parte específica dedicada ás actividades que se van desenvolver, e outra parte que tamén é moi importante e que nesta situación na que estamos entendemos que aínda máis, que é a parte de comunicación, de campaña, de promoción de todas estas actividades e de promoción do mercado. O Concello cree que agora, con toda a actividade parada no primeiro andar do mercado, é o momento de confeccionar esta campaña para ter todo a punto para cando se regrese á normalidade. Queremos telo todo en marcha para que unha vez que se poda recuperar a actividade na planta superior do mercado e que se recupere a actividade con máis normalidade, poder poñer toda esta campaña en marcha. Con todo, segundo cren dende o goberno local, o concepto do espazo gastronómico terase que adaptar no futuro ás restricións que se aplicarán á hostalaría durante a desescalada. Din que o máis seguro é que haxa que reducir o número de mesas e, polo tanto, o seu aforo.